Medio cento de empresas galegas buscan hoxe talento na Coruña. As textiles e as de construcción están entre as máis demandadas polos que aspiran a un contrato. Sabela. Hai talento, iso é o que comprobamos aquí nesta feira e tamén o que nos contan. Hai talento e tamén vacantes de emprego moi importantes, vencelladas, por exemplo, con novas profesións, novas tecnoloxías, en finanzas, en xestión, en marketing. Tamén hai moitas ofertas vencelladas co sector da moda. Toda esta ringleira de xente está postulándose para unha praza de traballo no sector téxtil. Hai para os que buscan un futuro, digamos, a longo prazo laboral e tamén os que están buscando o que chamamos coloquialmente un curro, un traballo, por exemplo, de reponedor nun supermercado ou de dependentes pensando, por exemplo, na campaña de Nadal. O importante, o que contan aquí as empresas e os candidatos é que hai que aproveitar as oportunidades. Cuéntame un poquito, ¿qué tipo de trabajo buscas? ¿Qué te gustaría? Si pudieras escoger, ¿qué tarea te gustaría hacer? Cajero, reponedor ou en almacén mismo. Cada vez é máis habitual que os que buscan un traballo e os que o ofrecen conflúen en eventos como estes. A mí personalmente falaronme por LinkedIn e dixeronme que había unha feria. Nada, pois doume curiosidade. Eu estudei enxeñería de diseño industrial e desarrollo de produto. É a miña primeira vez, entón non teño ni idea e pois a probar. Nesta edición da Working Hell da Coruña participan 50 empresas de distintos sectores. Prima o comercial coa presenza do grupo Inditex e tamén o tecnolóxico. Sistemas, desarrollo, análisis de datos, soporte. A nivel nacional hacemos muchas ramas de actividad. Logística, gestión de información, BPO. Estamos terminando el desarrollo web en segundo año y estamos así buscando un poco empresas que nos pueden interesar también a futuro. Ya hemos hablado cerca de 15 empresas o más, entonces estamos contentos, la verdad. Hai moita xente nova que ven con esa perspectiva, pero tamén hai aspirantes máis ou menos veteranos que buscan algo máis inmediato e confían en que esta feira lles abra o camiño. Nos parece complicado, entonces tener esta oportunidad para poder afianzar un trabajo para los más de 50, pues es una posibilidad. Ya voy a guardar tu currículum y te vamos a tener en cuenta. Y cuando empecemos el proceso de selección, te llamamos para la campaña. ¿Te parece?